Vamos a ser a primeira comunidade autónoma en España que regula a formación específica en igualdade para o persoal da Xunta de Galicia. Somos a primeira ou das primeiras comunidades autónomas que temos unha asignatura de formación en igualdade no ámbito da educación obligatoria. E agora estamos facendo un protocolo de coordinación institucional no Observatorio da Violencia de Xénero. Para que? Pois unha folla de ruta, señoría, para establecer unha atención personalizada e especializada ás víctimas de violencia de xénero. Xa ve, señoría, que estamos intentando traballar, pero sempre llevou a plantexar, mire, impliquémonos toda a sociedade. E ese teléfono 016 é unha salvaguarda permanente, constante, 24 horas. Ante calquer dúbida, ante calquera sospeita, denunciemos, señoría. Denunciemos que a unha veciña pode ser obxeto de maltrato na súa casa. Denunciemos que unha compañeira de traballo pode ser obxeto de maltrato de un superior ou de un compañeiro. Denunciemos, señoría, calquer circunstancia, calquer actitude, porque así activaremos o Estado de Dereito. Remate, Señor Villares, denunciemos porque isto é absolutamente insoportable. Máis nada, moitas grazas. Gracias, señor presidente.